A diario compartimos fotos, vídeos, documentos, mensaxes e moitas outras cousas con persoas a kilómetros de nós, case instantaneamente. E detrás desta maravilla agóchase un milagre do mundo moderno, un que prácticamente ninguén coñece, o Free Software, Free as in Freedom. Xa que esta vai ser unha explicación un pouco técnica, é necesario aclarar previamente algúns conceptos. 1. Desarrollador ou programador. Son os que crean os programas. 2. Executar. Facer que un ordenador siga as instruccións dadas por un programa. 3. Código. É o que define como funciona un programa, as súas instruccións de que debe facer en cada caso. 4. Software. É todo o que se escribe con código, a parte non física dun ordenador. 5. Sistema operativo. É o que fai que un ordenador funcione e lle permite executar distintos programas. Exemplos son Windows ou Android. 6. Interface. É o que vemos cando executamos un programa. Por exemplo, a barra que recolle as ventanas ou a barra de búsqueda en Google Chrome. Xa coñecidos estes conceptos, retomemos o tema que nos ocupa. Primeira pregunta. Que é o Free Software? O Free Software, software libre en galego, é aquel que cumple as tres liberdades do usuario, definidas pola Free Software Foundation, FSF. Primeira, o seu código pódese executar para calqueira propósito. Segunda, pódese ler e estudar sen limitacións. Terceira, pódese modificar e estas modificacións poden ser redistribuídas libremente. Desglosemos o importante destas tres liberdades. En primeiro lugar, a importancia da liberdade de execución é evidente xa dende un punto de vista de privacidade. Un usuario non debe advertir a un desarrollador de que vai empregar o seu código. Por outra banda, a liberdade para ler o código que se executa pode parecer extraña hoxe en día, onde somos conscientes do que ocorre solo nun primeiro plano, mentre os programas fan maxia de fondo. Sen embargo, para aqueles preocupados pola seguridade dos seus sistemas é crucial. Calqueira desarrollador con intereses maliciosos podería crear un programa aparentemente inofensivo que de fondo recolle os datos dos seus usuarios sen o seu consentimento. Ter a capacidade de ler o código dos programas evita isto completamente, sempre e cando o usuario teña un bo nivel de comprensión do código. Finalmente, a liberdade de edición e redistribución dos programas, a máis controvertida de todas. Non estamos acostumados a esta na sociedade individualista, na que a xenialidade de algúns é protexida detrás de patentes e dereitos de autor, evitando o seu plaxio ou roubo. Sen embargo, é revolucionario, permitindo a mellora constante do software libre. Se calquera atopa algo que podría ser mellor e ten a capacidade de cambialo, mellora a experiencia para todos os usuarios. Segunda pregunta. Onde atopamos software libre? Os que teñades uns poucos coñecementos de informática saberedes que, tal e como empregamos os programas normalmente, o seu código non é lexible. Isto débese a que antes de executar un programa debemos compilalo, pasalo de linguaxe humano a linguaxe de ordenador, binario, perdendo a posibilidade de lelo. Así, ninguna das pezas de software que empregamos normalmente, Windows, macOS, Google Chrome ou Clash Royale, son abertas. Entón, que software libre hai no mundo? O primeiro caso está no voso móvil, sempre e cando non teñades un iPhone. Android é a peza de software máis empregada polos usuarios finais. O 73% dos teléfonos o emprega. E o seu código é casi completamente aberto. Isto permite que cando cambiades de marca de teléfono a interface sexa distinta. Cada empresa moldea o sistema como lle parece mellor, porque pode ler e redistribuir o código. Ademais, detrás do que vemos os usuarios comuns, achégase a maior aportación do software libre á humanidade, o sistema operativo GNU Linux, que é o pai de todos os servizos na nube que vexades, e actualmente é empregado en máis dun 90% dos servidores deste tipo. De feito, Android tamén está basado en GNU Linux. Terceira pregunta. Por que o software de servidores de teléfonos é libre, mentras que o de consumo xeral é privativo? Isto se debe á gran eficiencia do primeiro. Se tiveras que elexir entre crear un novo sistema operativo dende cero para os servidores da tua empresa, patentalo e mantelo actualizado pola túa conta, ou empregar un que leva décadas sendo estándar, que é máis rápido, máis seguro e que ten unha comunidade de milleiros de persoas corrixindo, que preferirías? Por outro lado, dende o punto de vista dos móviles, o motivo é que desarrollar sistemas operativos é unha tarefa titánica e a pequena empresa desarrolladora de Android decidiu partir dende unha base sólida. Cuarta pregunta. Se calqueira pode modificar o código, non abre isto a porta de novos desarrolladores malintencionados? Evidentemente, sempre hai un risco, pero a organización do desarrollo dos programas libres é eficaz loitando contra isto. Por exemplo, o desarrollo do sistema operativo GNU Linux está coordinado pola Free Software Foundation, organización aberta a donativos e da que calqueira persoa con coñecementos pode formar parte, que distribúe os fondos entre as distintas partes do proxecto de forma democrática. Xa nunha escala menor, de novo, democráticamente, os grupos de desarrollo formados principalmente por voluntarios que traballan no seu tempo libre deciden que se debe facer e como,
ademais de revisar constantemente o traballo dos outros, verificando así o correcto funcionamento e minimizando as posibilidades de que código malicioso chegue aos sistemas de milleiros de persoas no mundo. E por último, quinta pregunta. Cal é a orixe desta forma de desarrollo de software? O software libre ten a súa orixe na década de 1980, un punto de inflexión na historia da informática, xa que supuxo un cambio de tendencia. O entendemento do software pasou de ser científico, algo que debe ser compartido para facilitar o progreso da humanidade, a económico. Nesta evolución xogou un papel crucial o agora millonario Bill Gates, fundador da empresa Microsoft. Ante isto, Richard Stallman, por aquel entonces estudiante no MIT, uniuse con algúns dos seus compañeiros, propoñéndose o desarrollo de un clon de Unix, un sistema operativo moi popular na época cuxo código fora pechado recentemente. Para facilitar este desarrollo, creou a Free Software Foundation e nomeou o proxecto coa sigla recursiva GNU, GNU is not Unix. No outro lado do Atlántico, en Finlandia, outro estudante chamado Linus Torvalds comezou o desarrollo de Linux, un kernel, a parte máis profunda dun sistema operativo, o límite entre hardware e software. Estes dous proxectos, GNU e Linux, uníronse finalmente para dar lugar a un sistema operativo completo, GNU Linux, baixo a licencia GPL, redactada pola Free Software Foundation, na que se recollen as tres liberdades do usuario mencionadas anteriormente. En conclusión, gustaríame recalcar o valor filosófico do software libre, cuxo trasfondo ideolóxico pode ser resumir basicamente no rexeitamento do individualismo capitalista, crendo e demostrando co seu éxito que a colaboración e organización democrática dos individuos por uns intereses comuns dá lugar a mellores resultados que a división egoísta e a privatización das ideas mediante, por exemplo, dereitos de autor ou patentes.